Bo día a todos e a todas. Vamos dar comezo a esta sesión plenaria extraordinaria con motivo da aprobación dos expedientes de contratación da recollida de residuos urbanos e limpeza viaria, o proxecto de acondicionamento do local do punto de atención á infancia e o texto regulador do prezo público das piscinas exteriores para o verán 2024. Antes de proceder ao debate do primeiro punto, que é a aprobación do expediente de contratación do Servicio de Recollida de Residuos Urbanos e Limpeza Viaria, e dado que non foi sometido á comisión, hai que votar a ratificación deste punto. Non sei, votos a favor? Por unanimidade. Entón, bueno, unha vez ratificada a inclusión deste punto na orde do día, vamos proceder ao seu debate. Para elo vou a dar, en primeiro lugar, a palabra ao Concelleiro de Servizos. Está, sí. Bo día a todos e a todas. Gracias, alcaldesa. Importante este punto do orde do día. Non é preciso facer que deu un histórico de como chegamos a esta situación. O que si sabemos é que durante xa demasiado tempo pois están sin actualizar a recollida de lixo e a limpieza viaria neste concello. Chegou o momento pois de que con todos os condicionantes preparados pois salga a licitación un contrato que en principio estimamos para dar estabilidade a un proceso tan importante como este vai a ocupar a duración de 10 anos. 10 anos de duración de contrato con unha data de comenzo de 1 de xaneiro de 2025. Partimos con un presuposto con orzamento de licitación para estes 10 anos de 18.076.077 euros e dicir que todos os concelleiros, desde o momento en que se convocou este pleno, temos e tedes a disposición a documentación oportuna, unha documentación que expediente está constituído, evidentemente, polas cláusulas administrativas, polo estudio económico, pola memoria xustificativa e por un pliego exhaustivo de prescricións técnicas. Estes pliegos estarán disponibles no perfil do contratante, incluso sin necesidade de identificación previa para que todo o mundo que estime oportuno os poida consultar. Trátase dun contrato armonizado, polo tanto, ten que ser publicado no Diario Oficial da Comunidade Europea e pretende e prevese, así será un plazo de presentación de ofertas de 35 días naturais a partir da data de publicación neste diario. As ofertas que se publican están perfectamente detalladas o procedimento no pliego administrativo de cláusulas administrativas e dicir que os criterios de selección que terán que presentar as empresas mediante declaracións responsables baséanse na idoneidade para proceder á súa presentación, á solvencia económica e financiera, á capacidade técnica e profesional de cada empresa que se presente ou UTEs que se podan presentar e os sistemas de aseguramento da calidade das normas de xestión medioambiental. Moi importante tamén esta última cuestión de calidade e de xestión medioambiental que deben de presentar as empresas que concorran. Tamén dicen que non serán susceptibles de subcontratación aqueles procesos, aqueles traballos que deriven da limpieza viaria, da recollida da fracción resto e do servicio de atención ao público. Como puderon ver, e se poderá ver tamén desde que estes pliegos os teñan a disposición no perfil do contratante, prevén unhas melloras sustanciais ao respecto do servicio de recollida que, tanto da recollida como da limpieza viaria, de que estamos acostumados a ter desde hai anos. As condicións mínimas deberán de ser desenvolvidas para mellorar os licitadores, establecendo un novo sistema de recollida acordo aos tempos de hoxe, acordo ás demandas sociais e acordo á legislación ambientaria e tamén de acordo aos criterios de calidade. Consideraránse como novidades núcleos urbanos de especial atención, a parte do casco histórico vilalbés, os de San Lorenzo de Árbol, os de Goriz, Lanzós, Santa Valla e San Covade, e aumentarán as frecuencias de recollida e limpieza viaria.
nos núcleos urbanos será de 6 días á semana, dos núcleos secundarios 2 veces por semana, limparase tamén diariamente o mercado municipal, a recollida de animales domésticos nas vías públicas de comunicación mortos e tamén a nivel domiciliario, recolleránse en seres e voluminosos, tamén porta a porta, nas barracas, cando seña festividades, recolleránse 2 veces, limparánse os viais 2 veces ao día. Todas aquelas actividades temporais que o Concello organice tamén serán obxecto de tratamento, os electrodomésticos, electrónicos, os vidrios, recolleránse o vidrio quincenalmente, a recollida de cartón tamén contenerizada porta a porta 2 veces por semana, os envases mínimos 2 veces por semana, as pilas, etc. Cada licitador, a partir dunhos mínimos que establecen as cláusulas de prescripcións técnicas, deberán de presentar o seu plan de recollida e o seu plan de atención ao público. Fixa tamén as normas de recollida dunha maneira moi exhaustiva, os mínimos de contenerización e as melloras que poden, a partir dunhos mínimos, como digo, presentar as distintas empresas, fixa os medios humanos mínimos, a subrogación do personal, a plantilla equivalente, medios materiais, limpieza viaria, baldeado, barrido, refire tamén as tarefas aquelas atípicas que se poden dar, a limpieza dos actos públicos que se podan facer en días festivos tamén, elementos deportivos e culturais e tamén da limpieza de área recreativa da Madalena en temporada estival. Tamén fai un apartado moi decidido e moi importante que ten que ver co control de calidade para as distintas tarefas obxecto deste contrato, non? O que significa que vamos a ir de cara a un novo sistema de recollida de lixo, de limpieza viaria, donde non só os cascos urbanos, sino tamén as parroquias van a ter un modelo especial no que mirarnos e no que participar de todos os veciños en canto á calidade e, como dicíamos, os criterios de selección. Os aspectos obrigados de obrigada consideración, pois evidentemente son a contenerización, o mantemento preventivo e correctivo dos contenedores, papeleiras, sanecáns, limpeza, mantenimento, recollida de residuos de fracción resto, recollida de residuos fracción orgánica ou biorresiduos, todo tipo de recollidas de RAEs, como dicíamos anteriormente, limpeza de espacios de contenedores, limpieza dos inbornais, dos alcorques dos árboles, etc. Ten unhas características minuciosamente explicados en cada unha dos aspectos a considerar nestes pliegos técnicos de prescripción técnica. Como salientable, dicir, o aumento da frecuencia de recollida e a calidade e o desarrollo da contenerización, que vai ser un punto importantísimo que cada empresa ten que, a partir dunhos mínimos, poñer nos seus pliegos que presenten a esta licitación. Unha valoración de pliegos que non vai a primar exclusivamente a parte económica, que vai a supoñer o 50% da puntuación final e que vai a ter incluso melloras sin contraprestación económica, 5 puntos para que as empresas podan presentar unha calidade excepcional á hora de presentarse a este procedimento. Ábrese o plazo, entendo que xa de contado, en canto se envíe os pliegos e o procedimento, o expediente ao Diario da Unión Europea, e a partir de aí, pois, como dicíamos, 35 días para que presenten as ofertas aos distintos grupos. Dicir que hai 2 días foi convocada pola Alcaldía unha reunión de portavoces para mirar o concerniente a estes pliegos e que, tratamos de explicar e de pormenorizadamente contestar aquelas dúbidas que poidera haber ao respecto. Se hai algunha consideración que se pode ofrecer, trataremos de facela neste pleno ou da maneira que se estime oportuno, polo tanto, nesta primeira intervención, nada máis. Partido Popular. Bos días a todos e todas. Dicía que levábamos 4 anos para sacar o contrato do lixo, hoxe traino aquí. Non é sin tempo. Revisando a documentación que vemos que
presentan, vemos que son uns pregos moi xenéricos, deixan todo aberto un pouco ao criterio das empresas que se presenten. Voulles dicir, na nosa opinión, non hai nada máis perigoso que un prego que non defina claramente o que quere o Concello, e vostedes é xusto o que pretenden aprobar. Valoran xenéricamente, sen concretar, por exemplo, por maquinaria e vehículos dan 7 puntos, pero non desglosan nada. A empresa que se presente no cómputo xeral, digamos, vai poñer o que queira. Se pode poñer 2 camións, pois obviamente non vai poñer 3. Traémosles exemplos do que fan outros concellos que se van desglosando a puntuación. Por exemplo, pois valoran directamente que se ofrezca unha barredora cun nivel baixo de ruído con 1 punto. Noutro concello puntúan con 4 puntos o aumento das frecuencias. En Vilalba nada, vai todo xenérico, puntos, digamos, a granel. Cando noutros concellos non o fan así, igual é por algo. Nós creemos que un contrato ten que marcar polo menos uns mínimos. Hai que especificar o que queremos. Se necesitamos máis persoal, pois habrá que puntualo para que a empresa o incremente. Se precisamos un aumento das frecuencias das recollidas, pois puntuar iso para que ofrezan, pero neste contrato non vai especificado nin desglosado nada diso. Están recollendo unha puntuación global e listo. E o máis importante, priorizan a oferta económica e non a calidade do servizo, porque é a parte que máis pesa, a parte económica. É dicir, que vai haber unha pelexa pola oferta económica entre as empresas, e iso vai ir claramente en detrimento da calidade do servicio. Con estes pregos, nos creemos que o Concello vai quedar totalmente vendido á empresa adxudicataria. Este é un dos contratos de máis peso, un dos máis importantes. E vemos uns pregos, pois, pero que moi verdes. Consideramos que poden traer problemas a longo plazo. Un dos problemas que ten o contrato actual é que hai que incrementar a limpieza viaria no casco urbano, porque está que dá pena, e iso hai que solucionalo. E outro problema que tamén é moi importante é que hai que incrementar a frecuencia da recollida no rural. Pero vemos que a frecuencia da recollida no rural vai ser de 2 días á semana, a mesma que no ano 2019, nada novo. E o Concello exixe máis persoal? Non. O Concello exixe incremento da frecuencia da recollida? Non. Entón, explíquenos como pretende mellorar o servizo. Sin embargo, chámanos moito a atención a cuantía do contrato, que aumenta prácticamente o triple. Vai ser de 1,5 millón para o 2025 ata chegar aos 2 millóns no 2035. Pódenos explicar canto van ter que pagar os veciños polo servizo con este novo contrato? Nós non vemos melloras significativas. A recollida segue igual e non ten sentido pagar 3 veces máis. O gasto do contrato do lixo triplícase e isto vai repercutir claramente nos veciños que van ter que pagar máis impostos por este servizo. O único que estamos facendo con isto é pagarlle unha nova maquinaria á empresa que resulta adxudicataria este contrato, e o resto, máis ou menos, vemos que sigue igual e non entendemos en que se basan para incrementar tanto este prezo. E, señor Renda, vostede, como tenente de alcalde, non ten nada que dicir. Donde está o señor Renda que se presentaba na campaña sen papéis, que dicía que tiña todo na cabeza? Aquel que prometía un contrato do lixo con máis persoal, aumento de maquinaria e aumento da frecuencia no rural. Donde ven recollido iso? E para finalizar, vostede, que se definía como representante da Vilalba traballadora, reuneuse cos traballadores, preguntoulles as súas necesidades. Nós seguimos dicindo que este é un contrato que dá prioridade á parte económica e non á calidade do servicio, e encima máis caro. Con este prego o Concello ponse en mans da empresa adxudicataria e nos próximos 10 anos vai ser unha pelexa constante para exixirlle que cumpra o prego. E máis vendo os antecedentes que hai, porque neste Concello non hai control ningún. Por poñer un exemplo, xa está pasando co de Conserxería e Limpeza. Hai veces que non veñen a abrir as instalacións e o Concello mira para outro lado, e non poñen remedio ningún. E co lixo, así, sin concretar nada, imos polo mesmo camiño. Paso a escoitar a opinión do resto dos grupos políticos. PNG. Dalle. Ahora sí. Bo día a todos. Algunhas consideracións que aquí imos facer dentro do BNG e algunhas dúbidas que nos quedaron da xuntanza que mantivemos na xunta de portavoces o outro día sobre este tema.
En primeiro lugar, decir que dende o BNG lamentamos e denunciamos a falta de sensibilidade do equipo de goberno municipal e da empresa consultora co uso do noso idioma en toda a documentación que se fixo sobre este tema. Queremos que nos aclaren algunhas cousiñas que nos quedan por aquí pendientes. Si queda garantida con este prego de condicións en algún punto si queda garantida as melloras salariais do persoal conforme o IPC e que a mesma sería repercutida á concesionaria do servizo. Está contemplado en algún punto subir a puntuación á empresa que asuma mellores condicións laborais para os traballadores. Hai un problema que agora mesmo está judicializado, hai un recurso por parte da empresa concesionaria do servicio, actualmente Urbaser, que recoñece o dereito do persoal laboral á reducción da xornada laboral. Que problema podría ocasionar isto, ou posible solución xudicial deste tema, de cara ao novo contrato? En canto á prestación dos servizos, a mellora da frecuencia de recollida de 5 días a semana de 7 a 6 de 7, según nos informan os traballadores, non é real, xa que actualmente a recollida urbana faise 6 días á semana, non 5. Isto é o que nos din os traballadores. Está sendo 6 días á semana na actualidade, según eles. Os puntos de recollida no rural non contan na súa maior parte cunha plataforma que facilita aos operarios sacar os colectores para ser descargados nos camións. Está previsto en algún momento que isto se solucione. Hai algún estudio para mellorar e optimizar as rutas actuais de recollida no rural? Típose en conta en algún momento a opinión do persoal laboral sobre as necesidades máis urxentes de servizo? En cuanto aos días de feira, de mercado, no BNG pensamos que o mellor, e isto é unha historia que nos pensamos, se sería posible que a xente que pon os postos depositaran unha fianza e, de alguna maneira, se viran obrigados a recoller o que deixan tirado, porque os días de mercado vese que bolsas, caixas, levantan o posto e ali queda todo. Xa virá quen veña por atrás a recoller. Actualmente, a limpeza do campo da feira e arredores queda pendente ata o día seguinte da celebración da feira, do mercado ou do que sexa, coas bolsas de plástico, caixas e embalaxes, varios acaban esparexidos por toda a vía. Está contemplada e garantida a limpeza nos días de feira ao remate da mesma. E en canto ao seguimento do contrato, a actual concesionaria incumpre reiteradamente as condicións da concesión en canto ao mantemento de vehículos, salubridade na recollida de dotación de instalacións. Por exemplo, logo do velerado dos colectores, os camións da recollida van soltando todo tipo de lindezas pola rúa, especialmente os líquidos depositados nos contenedores. Ademais, os camións, polo que comentan os traballadores, pasan cantidade de días no taller e iso é o que fai baixar máis a frecuencia de recollida, porque concretamente a semana pasada, 2 días os que recollen no rural, 2 días en taller, co cal eses 2 días saltámolos, por eso a frecuencia baixa, evidentemente. No contrato faise referencia a unha posible modificación dun 20%. Non nos acabamos de aclarar moi ben con este tema, o sea, en que caso se aplicaría, en que condicións. No caso de que o IPC sexa negativo, contémplase que sexa repercutido ás arcas municipais? Unha consideración con respecto ao que decía o Partido Popular acerca de a concreción nas condicións. Nos entendemos, e aí penso que o Concello que tenga que demandar servizos e que o servizo se cumpra nas mellores condicións. Eu creo que a cuestión non é cuestión de impoñer que teñan 7 barredoras, 3 barredoras ou 3 camións ou 5 camións novos, sino simplemente exixir calidade no servizo. Como se o quere é unha empresa privada que vai a facer un servizo, como se o quere apañar o lombo, é dicir, se o servizo cumpre as condicións e o servizo é bo, non creo que faga falta decirlo, non? Eso é o que nos parece a nós no BNG. Aínda que dentro do BNG consideramos necesario
reverter os servizos públicos a empresas locais e deixar que os beneficios queden na nosa proximidade, e tendo en conta, ademais, o deficiente servicio actual, nos non imos en principio, e unha vez aclaradas estas dúdas, pois manifestaremos a nosa intención de voto. Nada máis por agora. Villalba Berta. Ben, moi bo día a todas e a todos. Se este punto a tratar, se este servizo, se este contrato non é o máis importante do noso Concello, está moi pretiño. Estamos a falar dun servizo absolutamente fundamental para a veciñanza do casco urbano, mas tamén para a veciñanza das parroquias, que, como xa temos debatido e comentado moitas veces nesta sesión plenaria, estaba nunha situación non desexable, na oposición, como ben tamén comentou a voceira do Grupo Municipal do Partido Popular. Dende Vilalba Berta fixemos pedagogía pleno tras pleno ao respecto da necesidade de acometer este proceso de licitación. Creo que non somos sospeitosos e, por tanto, que hoxe xa, como parte do Goberno Municipal, non podemos máis que estar satisfeitos, porque outro deses grandes temas, eses 6 grandes temas que definíamos na oposición como fundamentais, este, se non solucionado, en visos de ser solucionado. E solucionase e consíguese por un bo traballo da Concellería de Servizos, eso dáse por suposto, mas tamén por unha situación que mudou en relación coa anterior legislatura, que é a que ten que ver coa estabilidade municipal. Facíamos tamén pedagogía en relación coa necesidade dun goberno forte, un goberno que poida acometer, entre outras cuestións, algo que nos pasados meses conquerimos entre todos e todas as mulleres e homes deste goberno municipal, que era necesaria a aprobación dun orzamento municipal. Sen orzamentos actualizados, sen un novo orzamento, esta licitación sería a todas luces imposible, e é, por tanto, que unha vez máis queremos dende Vilalba Berta reivindicar a importancia da estabilidade municipal, da presenza dun goberno forte e unido para poder acometer cuestións de tanta importancia para o conxunto da nosa veciñanza. E sí que desentimos dun xeito moi claro co que apuntou a voceira do Partido Popular en relación coa ambición, non, do que se fixa nos pregos. Non se trata, e tamén o apuntaba o compañeiro Albite, do como, senón do que. Eu creo, a inversa do que vostede di, que estes pregos son uns pregos moi exixentes, porque se define perfectamente, tamén se apuntou na xuntanza de voceiros, o como se define exactamente o que quere o Concello da prestación deste servizo, e terá que ser a empresa, lóxicamente, a que defina o que. Falaba vostede do que este voceiro relatou nese debate electoral no cal a cuestión do servizo de recollida de lixo tuvo unha importancia, como non podía ser de outro xeito, capital. Mais persoal, sí. Mais frecuencia de recollida, sí, tanto no casco urbano como fundamentalmente nas parroquias. E mellora do servizo, sustancialmente, sí. Creo que o concelleiro de servizos o definiu perfectamente. Hoxe é un grandísimo día para o noso Concello. Hoxe sacamos adiante outra desas rémoras, outra desas cuestións fundamentais que van facer mellor e máis fácil a vida aos veciños e veciñas, e, polo tanto, o voto do Grupo Municipal de Vilalba Berta vai ser favorable, como non podría ser de outro xeito. Evidentemente, partimos dunha situación complexa e complicada cando se traen un proxecto con os pliegos, con un procedimento tan importante que vai ligar durante 10 anos o Concello de Vilalba en principio, e esperamos que así seña con unha empresa ou con, pois, tamén como pode acontecer, unha unión de empresas tamén que poden xa, en máis sitios así se ten feito, non? En canto ás consideracións que fai a voceira do Partido Popular, bueno, ela non estuvo na reunión do outro día cando se tratou todo referente a este proceso, a este procedimento, as prescripcións técnicas, as administrativas, etc. E, bueno, non sei se probablemente haxa que ler os pliegos máis dunha vez, 2 e 3 veces, para entender realmente como están considerados. E están considerados, como dixo na miña primeira intervención, non o recollín literalmente, pero con unhos mínimos
de actuacións e de accións e de personal, a partir dos cuales mínimos moi exixentes, porque os pliegos detallan perfectamente cada un deses mínimos que se presentan, non? A partir dos cuales, precisamente, é aí a fortaleza do pliego donde as empresas van a ter que desenvolver un proxecto moi importante para levar o contrato. Son empresas normalmente moi coñecedoras, moi específicas, moi fuertes a hora de acometer e de presentar as súas ofertas e saben perfectamente que, ao revés do que decía vostede, o 50% da puntuación do pliego vai ao balance económico, saben que aínda con eso non poden levar o pliego se non presentan, non poden levar a licitación se non presentan precisamente unhas millores técnicas que non vai ser valorada por esta corporación, por este goberno, vai ser valorada por un gabinete técnico especializado que vai ser o responsable de facer esa valoración técnica según as especificacións que presente cada unha delas, non? Importante deixar claro que o económico non vai ser determinante nin fundamental a hora porque máis ou menos o estudio económico está feita e usted seguro que o puido ver e está documentado porque se piden porque sale con ese dinheiro perfectamente documentado, non só por dando visto bo dende esta Concellaría de Servicios, senón porque foi presentado e estudiado en distintas ocasións, e enlazo aquí un pouco co que decía o voceiro do BNG, para adecuar os costes e os repercusión nos salariais nos pliegos a partir tamén do acordo que houve recentemente, no ano pasado, neste Concello, coa empresa adxudicataria e os traballadores a partir da folga que se tuveron o ano pasado, non? Están garantidos, como non, a subida salarial, neste caso hasta o 2025, e a partir de aí, pois claro que a empresa e os traballadores serán os que teñan que acordar as condicións futuras de prestacións económicas. Eso non pode ser que o Concello vaya nestes pliegos decir o que vai a subir a partir de aí, porque nin siquiera a empresa, nin que siquiera os traballadores saben onde vai estar o IPC, onde vai estar as condicións salariales e de negociación que a empresa e os sindicatos, neste caso, podan entablar en cada momento da prestación dos servicios, non? A nivel de personal, pois a nivel de personal hai uns mínimos que temos que subrogar. O Concello subroga a totalidade do personal e a partir de aí que as cláusulas sociales que tamén están expresadas no pliego, as empresas van a presentar as súas ofertas de personal, de millora de personal para, de alguma maneira, suplir esas eivas que neste momento hai en canto á recollida a frecuencia de recollida dos distintas fraccións de lixo. Si metemos a recollida porta a porta do cartón, dos enseres, dos raes, dos voluminosos, das neveras, etc., evidentemente lle vai facer falta máis personal. No momento en que presenten esa situación, se non vai acompañada dunha suma de personal, as prescripcións técnicas xa cae de por sí, o sea que teñen que presentar unhas valoracións e unhas xustificacións equilibradas á hora dos mínimos que se piden, que están perfectamente detallados, e das melloras que as empresas poden meter ao respecto, non? En cuanto de feiras, Tino, pois sí, claro, que todos quixéramos que a xente que pon os seus postos que os levara recollidos, pero sabemos que non é así, e que a partir de que se lles dice que teñen que recoller, pois non fan, pero temos nos pliegos vai perfectamente detallado cando, como é que se vai a facer a recollida, como se vai facer a recollida no mercado, como se vai facer a limpeza nas rúas, como se vai facer a adecuación e a limpeza na playa fluvial, na área recreativa da Madalena na época estival, como se vai a facer nas festas, como se vai a facer nos eventos deportivos, nos culturais, etc. Todo iso está especificado perfectamente, de aí que non entendo ben a crítica, de alguma maneira, que fai a voceira do Partido Popular, porque está detallado perfectamente os mínimos a partir dos cuales as empresas teñen que mellorar.
E esas melloras, evidentemente, están cuantificadas económicamente, con un soporte en memoria económica que está perfectamente detallada, e, a partir de aí, nas ofertas que faigan as empresas, terán que casar a oferta co personal, cos medios, cas localización, e, sobre todo, dicíamos no principio que coa calidade. Para seguir o cumprimento desos pliegos están tamén especificados nos mesmos uns mecanismos de calidade para cada unha dos servicios que se vaya a instaurar, que se vaya a desenvolver. Eses procedimentos de calidade levan uns procesos que a empresa ten que detallar como vai a facer, como vai a recibir as queixas, cal vai ser as aplicacións que teña, onde vai a ter as oficinas, onde vai a ter os almacéns, etc. Todo está detallado, de aí que non entendo moi ben a posición do Partido Popular. En canto a rutas, claro que as empresas teñen que facer unhas rutas, claro que teñen que presentar a súa oferta, claro que teñen que mellorar, evidentemente, a que teña mellor, a que puntúe mellor, a que presente maior cantidade de plataformas pos-contenedores no rural, a que presente maior cantidade de xuxeta contenedores, todo eso tamén está previsto nos pliegos. Por lo tanto, non hai tanta discrepancia, tanta situación na que dice Estino, na que dice o voceiro do BNG, porque os procesos de calidade están instaurados, a relación da empresa dos traballadores non vai depender deste Concello, non pode depender dunhos pliegos, senón que é unha relación contractual. E, en canto a ese contencioso, a ese problema que teñen de aplicación do acordo ao que se levou o ano pasado, despois do que puxo fin á folga, pois evidentemente non vai a ter ningunha repercusión na hora xa o explicamos tamén na reunión que tivemos, non vai haber ningunha repercusión á hora de que supostamente poda ser outra empresa a que xestione a recollida do lixo, polo tanto, que seña a patronal dos traballadores que están actualmente. Dicía o voceiro de Vilalba Berta, pois sí que é moi importante para o Concello, é moi importante para as parroquias, é moi importante para o devir do benestar da ciudadanía do Concello de Vilalba, e de aí pois tamén esa aseguranza de que dentro de 3 anos non vamos a estar outra vez na tesitura de volver a sacalo. Temos 10 anos que esperamos que entre unhas partes do Concello e a empresa adxudicataria teñamos un bon entendemento e unha boa xustificación dos traballos feitos, é dicir que os propios pliegos, voceira do PP, dicen que non están sometidos a revisión salarial, a revisión non salarial, a revisión do orzamento, salvo que haxa unha situación extraordinaria que poda ser considerada, e entonces hai aí, como en todo tipo de contrato, unha fluctuación de importe que teria que ser, en todo caso, valorado, non? Pero, en principio, estes pliegos non están suxeitos a revisión orzamentaria, que así figura no propio pliego. Por lo tanto, solicitamos o apoio de todos os grupos. Creemos que é unha situación importante para o Concello de Vilalba, que vai a ter unhas mellorías e decir que o ano que ven o propio pliego establece que deberá ser un de xaneiro do ano que ven cando empecen a prestar os servicios á nova empresa que resulte adxudicataria. Partido Popular. Sí, vou empezar polo compañeiro do BNG. Estaba dicindo que os vehículos que son vellos se quedan problemas, pois entón, con máis razón, habrá que exixir uns mínimos. É contradictorio o que di, noutros concellos exixen mínimos, e hai que exixir un mínimo da calidade. O señor Renda dicía o das frecuencias. Nos falamos cos traballadores e dinnos que a frecuencia que se pretende con este contrato é a mesma que se está prestando. E creo que nai de mellor que eles o saben. Por outra parte, que non está detallado, mire, por exemplo, falan dimensionamento, diseño, dimensionamento e xustificación do servizo, 14 puntos. Pero é que indican persoal necesario, pero non concretan nada. Temos aquí, por exemplo, o prego do Concello de Narón. Ben
perfectamente especificado punto por punto a valoración que lle dan a cada apartado. En Vilalba van 14 puntos xenérico, pero non concretan nada. Nós consideramos que non está detallado e que a empresa é a que ten que propoñer. Se non o propón, non vai haber. Vai ser a empresa a que marque o que ten que facer. Seguimos insistindo, vaise prestar un servizo similar ao que temos e imos pagar case o triple. E o peor de todo, imos pagar máis impostos, porque hai que financiar este contrato. Dicíame tamén da oferta. Co oferta sola non chega, pero pesa a metade, que iso é moito. Outros concellos están poñendo uns mínimos, e a empresa, se quere puntuación, ten que ofrecer melloras. E no noso concello non se lle exixe nada. O Partido Popular leva tempo pedindo que se saque este contrato, na anterior legislatura e nesta. E queremos que se saque adiante un contrato do lixo, pero o que non vai facer o Partido Popular é tragar con calquera cousa que nos poñan. Polo tanto, co que nos presentan non podemos votar a favor. Nós o que exiximos é un contrato cunhas garantías mínimas para o Concello de Vilalba e que non hipoteque aos veciños. Se o queren, a próxima semana podemos reunirnos, establecer uns mínimos e darlle unha volta e volvémoslo traer a pleno. E non pasa nada por atrasalo un mes cando levamos 4 anos esperando por el. E o servizo vaise seguir prestando. E é mellor retrasalo un mes e perfeccionalo que darlle para adiante de calquera maneira. Vamos a ver. Dende o BNG insistimos en que o Concello é o que ten que demandar calidade no servizo. O como e con que, para iso están os técnicos. Non somos nós quen de decidir esas cuestións. É dicir, eu entendo que o Concello demanda un servizo de calidade e, polo tanto, sobreenténdese que a empresa terá que poñer os medios necesarios. O que está claro é que non debería o Concello de seguir tragando con que os camións estén vertendo líquidos continuamente, que os contenedores siguen enterrados nas cunetas. Non, con eso non se pode tragar. Ahora, se o Concello no prego que presenta van unhas condicións técnicas elaborado ese proxecto por un técnico ou por unha empresa que entende da materia, se ademais outra empresa diferente vai a valorar esas ofertas, entendo que os políticos ben pouco podemos decir sobre cuestións técnicas. Poderemos opinar sobre cuestións xenéricas, pero sobre cuestións técnicas entendo que non. Insisto, o Concello demanda un servizo de calidade. O con que e o como, para iso están os técnicos. O que sí, dentro do BNG nos gustaría saber e ter a seguridade de que eso se vai a ser así, é dicir, que se lle vai a exixir ese cumprimento, e de non ser así, cales serían as consecuencias, evidentemente. Nada máis. Ben, moi rapidamente. Señora López, este argumento que vostede utiliza aquí recórdame moito o que utilizou no debate dos orzamentos. Eran os famosos orzamentos derrochadores e recortadores. Hai unha palabra que provén do grego que se chama oxímoron, quer dizer, é imposible, é incompatible, iso non hai por donde collelo. Todo canto vostedes exixen e todo canto vostede plantexou aquí ben recollido nos pregos, tal e como lle especificou o concelleiro de servizos. É un pouquiño, por rematar na liña do que apuntou o compañeiro Albite, se entendemos xa nos outros máis cos técnicos, entón creo que nos excede esta bancada municipal e temos que poñer as cotas e as nosas miras máis altas. En definitiva, como antes dixen, o voto de Vilalba Aberta vai ser favorable a este punto a votación e hoxe é un día moi pero que é moi importante porque poñemos o primeiro chanzo para que un dos servizos máis importantes deste Concello se preste cunha calidade á altura do que demandan os veciños, tanto da vila como de cada unha das nosas parroquias. Ben, bueno, eu estiven escoitando atentamente as exposicións que fixeron os distintos grupos e se algo me queda claro é que non sei se foi só a voceira do Partido Popular a que non leu
os pregos nin se molestou o máis mínimo ou foi toda a bancada do Partido Popular. Pero está claro que se houberan lido como mínimo as primeiras páxinas do prego, pois chegarían a unha conclusión bastante diferente da que acaban de expoñer. Son os pregos que, como se di no propio documento, no prego de prescripcións técnicas, pretenden ser unha base reguladora sobre os distintos aspectos técnicos, organizativos e económicos fundamentais para garantir unha limpeza viaria e unha recollida de residuos dunha forma eficiente e sostible e incidindo en todo momento na calidade. É un prego aberto. Pretende establecer uns obxectivos mínimos, deixando aos licitadores certa liberdade para que propoñan un modelo organizativo, técnico e de xestión que busca lograr unha maior eficacia e un menor custe económico para as arcas municipais. No expediente propóñense uns medios materiais, humanos, necesarios mínimos. E sobre eso as empresas van a presentar un proxecto que se valora con 31 puntos no conxunto da licitación e que, ademais, debería sabelo, se incorpora ao expediente e é de obligado cumprimento por parte das empresas. Eu creo que calquera dos argumentos que expuxo hoxe aquí o Partido Popular é a todas luces peregrino. Se o que se trata é de retrasar o contrato, pois creo que deixalo sobre a mesa e reunirnos nós cando é un documento técnico firmado por unha persoa que ten coñecemento e experiencia na materia e sustituílo por o criterio do Partido Popular porque noutro concello se fixo de outra forma, creo que cando menos pois é non sei, non quero poñer ningunha palabra encima da mesa. Creo despois que cando vostede fala de falta de rigor e de control, eu véxome na obriga pois de sacar outro tema a colación do lixo, e é que cando eu asumín a alcaldía en outubro do ano pasado, un dos principales problemas cos que nos encontramos é que respecto ao padrón do lixo no rural había máis de 2.000 vivendas que non estaban pagando o servizo do lixo. E iso ven da época onde gobernaba o seu partido. E entón, cando alguén ten este pasado, non está en condicións de dar leccións a naide. Eu creo que non se dá un listado pechado nestes pregos, como é evidente, do número de camións que se necesitan, pero sí que se di que teñen que ter como mínimo camións compactadores, recolectores con caixa aberta para lavar os contenedores e vehículos para o persoal indirecto, en número suficiente para garantir as prestacións que aquí se recollen. Fálase tamén do número de contenedores que teñen que poñer novos, 500 para a fracción resto, 150 para a recollida orgánica, que tampouco se falou deso e é unha mellora sustancial deste contrato, 70 para papel e cartón, 150 para envases lixeiros e 50 para vidro, máis un 5% de stock de todos eles para repoñelos antes de 24 horas cando se lles notifique que un contenedor está estropeado. Sabe vostede cantos contenedores temos agora? Pois debería miralo porque tamén están nos pregos e solo con lelo daríase cuenta de que isto é unha mellora sustancial. Fálase tamén da limpeza dos contenedores, que é outro problema e outra deficiencia que temos no servizo actual. Está prevista unha limpeza bimensual dos contenedores, salvo xullo, agosto e setembro, que será mensual. Falaban das frecuencias da recollida, 6 de 7 días. Nos núcleos principais que, como lle explicou o concelleiro de Servicios, se amplían. Isto é frecuencia mínima. As empresas no seu proxecto poden poñer 7 de 7 e seralles valorado, porque deses 31 puntos é unha das cuestións que se valoran. E, por certo, tamén hai melloras, ata 5 puntos, das que vostede dixo que non existían. Como dixo tamén o concelleiro de Servicios, pois outra das melloras é a recollida de voluminosos, a recollida de animais domésticos, a recollida de pilas e outra serie de recollidas, como se citou aquí, o tema das feiras, mercados e outras festividades.
Despois da limpeza viaria tamén se ten que definir no proxecto que presente a empresa, pero mire, se houbera lido o pliego, houbera visto que o barrido manual ten que ser 6 de 7 días, 156 xornadas de barrido manual nas parroquias, o baldeo mixto mecánico das nosas rúas 3 de 7 días á semana, actualmente non o temos, nas parroquias 104 días o ano, o barrido mecánico dos núcleos principais 3 de 7 días á semana, e entón, bueno, cando un non se lee as cousas, pois tampouco pode expoñer aquí grandes criterios como acabamos de ver. Despois, outra parte da súa intervención dedica sempre pois, a atacarlle ao señor Renda. O señor Renda non é concelleiro de servizos, nin ten nada que ver. O señor Renda ten outros cometidos que non é, neste caso, nada que ten que ver co tema do lixo. E respecto pois ao voceiro do BNG, pois decirlle que facía unha consulta sobre a modificación do 20%. Aquí nos pregos está recollido que se poda modificar sen compensación económica ao contratista a incorporación de novas zonas de recollida que non impliquen un incremento superior ao 10% do número de contenedores, o incremento das rutas en menos dun 10%, a incorporación de novas superficies de limpeza viaria sempre que non supoña un incremento do 5%, ou os incrementos do tonelaxe da fracción resto sempre que non supoña o 10% do tonelaxe dos últimos 12 meses. Isto podería modificarse sen incrementar o custo do contrato e, obviamente, cando esa modificación supoña un 20% ou máis, pois habería que recurrir ao que establece a lei de contratos. Eu creo que todos estamos de acordo en que a limpeza viaria e a recollida que temos neste momento é insuficiente e adaptar e actualizar, obviamente, ten un coste. Si o que queremos é definir pois, que teñan 3 camións desta maneira, 2 desta ou o que sexa, creo que ao final, pois vamos a perder calidade no servicio que é o que interesa. Se eu lle digo á empresa o que quero que faga e a empresa me di con que medios o vai a facer, creo que vai a ser unha solución bastante máis óptima. E dito isto, pois non vamos a retirar da orde do día este punto e vamos a proceder a votar. Dimo, secretario, que hai un error no punto 4 dos pliegos de cláusulas administrativas particulares que xa foi advertido na xuntanza de voceiros que mantivemos o mércores, e é que no punto 4 é un error aritmético, o sea, un error de feito, pon que entrará en vigor o 4 de febreiro do 2024 e a fecha correcta é o 1 de xaneiro do 2025, xa foi explicado e é simplemente un erro que vamos a corrixir. Procedemos, pois, a votar este punto primeiro da orde do día relativo, pois, ao contrato de recollida de residuos urbáns e limpeza viaria. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Hai un empate, temos que repetir a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Abstencións? Ben, pois queda aprobado co voto de calidade, neste caso da alcaldesa. Pasamos ao punto segundo, igual que pasou no punto primeiro. Antes de proceder ao seu debate, temos que ratificar a súa inclusión na orde do día. Votos a favor? Ben, este punto segundo é a aprobación se procede do proxecto de obra de acondicionamento de local para o punto de atención á infancia, expediente 5423 do 2023. Teñen os concelleiros a súa disposición pois toda a documentación que figura no expediente, tanto o proxecto técnico como o informe favorable do arquitecto municipal. O que se trae hoxe aquí pois é simplemente a aprobación deste proxecto, é unha obra subvencionada para a posta en funcionamento dun punto de atención á infancia que vai a permitir incrementar en 20 as prazas de atención
para nenos de 0 a 3 anos. Como deberían saber os concelleiros e concelleiras, e explico tamén para os veciños e veciñas que nos esteñan a escoitar, a diferencia entre un punto de atención á infancia e unha escola infantil é que no punto de atención á infancia as prazas son 20 e a franxa de idade é de 0 a 3 anos, non habendo reservadas prazas por tramos de idade, nin habendo un proxecto educativo, é simplemente un punto de atención á infancia. Vou a dar a palabra aos distintos grupos para que expoñan a súa posición ao respecto. Partido Popular. Hola, bons días a todos e a todas. Bueno, dende o Partido Popular alegrámonos que por fin traigamos a apertura do PAI, o tempo da apertura do PAI, porque é unha demanda que desde este partido levamos feito xa durante bastante tempo, e o máis preocupante que era unha demanda que facían pais e nais que quedaban en lista de espera por non acadar praza ben na gardería de Galiña Azul ou ben na gardería municipal. Entonces damos ya noraboa ao equipo de goberno que por fin se puxo as pilas. Esperamos que siga poñéndose esas pilas, porque teñen que justificar unha subvención dada pola Xunta de Galicia, todo hai que dicilo, antes do 31 de decembro de 2024. Esperemos que esa subvención non se perda como se perderon moitas outras subvencións desde este Concello. Subvencións que deu a Diputación de Lugo, como foi a famosa praza, o Gran Praza da Migración, subvencións da Xunta de Galicia, como foi a da Rúa do Cotarón, etcétera, subvención como foi a do goberno estatal, como é a magnífica remodelación deste Concello que non se levou a cabo, ou a grande cantidad de árboles que se iba a poñer de zona verde na Rúa de Galicia que tampouco se levou a cabo, etcétera, etcétera. Bueno, non vamos a entrar en subvencións que se perderon ou incluso en subvencións que se rexeitaron, non? Como foi a do Mate Vizoso ou a de rexeneración da auga, non? Por eso lle encomendo ao equipo de goberno que sí que se poña as pilas, e que por favor, que esta vez que non perda esos 120 e pico mil euros que dá a Xunta de Galicia para poder levar a cabo ese PAI, non? Ese PAI que, como dicía anteriormente, solicitaban pais e nais, é como dicía anteriormente, solicitaba o Partido Popular. Ese PAI que chega tarde, que tamén hai que dicilo, hai que dicir que un PAI que chega tarde, por qué? Porque para o ano que ven, no curso que ven, o que ven sendo o curso 24-25, o PAI non vai estar aberto. Cual vamos seguir tendo lista de espera, os pais e nais van seguir estando en lista de espera porque non poden levar os seus cativos ben a gardería azul ou ben a gardería municipal. Entonces é un proxecto que se levará a cabo, se fará neste ano, supoño, para justificar esa subvención, pero que non se dará aberto ou non se dará o servicio aos pais e nais ata o curso 25-26, co cual por eso repito que se chega tarde. Pero bueno, benvido seña, de todas as maneiras benvido seña. Con todo isto non vou a valorar o que é o proxecto, sei que se presentaron dous proxectos, quero recordar, e finalmente optou por un proxecto de 146.000 euros, algo máis de 146.000 euros, pero bueno, esos son os técnicos os que deben de facer esos proxectos e non vou a entrar nesa valoración dese proxecto. Pero con todo isto, vamos a adiantar que o Partido Popular non vai a votar en contra desta construcción deste PAI, toda vez que é unha demanda que levan feito durante varios anos os pais e nais de Vilalba. Bueno, a ver, o BNG non vai vir aquí a aplaudir as inversións que faga a Xunta ou que faga a Diputación ou que faga o Goberno Central. O BNG aplaudirá en todo caso que se fagan cousas por Vilalba. Punto. Veñan de onde veñan. En todo caso, porque creo que é a obligación destas administracións colaborar co Concello. Por lo tanto, nada que aplaudir en ese sentido. Que o PAI chega tarde, bueno, vale, máis vale tarde que nunca. Dentro do BNG o que pedimos é que se axilice canto antes a posta en funcionamento deste PAI e benvido sexa, que o noso voto vai ser favorable e nada máis. Ben, de novo estamos diante dunha magnífica noticia, fundamentalmente para os pais e nais, fundamentalmente para unha cuestión que tamén se trouxo moitas veces a colación na pasada legislatura, que era relativa á conciliación da vida laboral e familiar. Estamos particularmente contentos porque foron os pais e as nais as que ao inicio da
presente legislatura advertiron ao Goberno Municipal da necesidade de que Vilalba poidera contar con este servizo complementario. Como ben se dixo aquí, non é sustitutorio dos actuais dous puntos que tiñamos, senón que complementario, e polo tanto, pois, sempre que se dá unha cumprida resposta a unha demanda dos veciños e das veciñas é un gran día para o noso Concello e para este Goberno en particular. E remato, comentabas, José María, algo en relación coas subvencións que se perderon e algo en relación coas subvencións que non se solicitaron. Eu creo que che quedou unha e permíteme tamén complementar a túa afirmación. Quedan as subvencións que se nos negaron. E unha vez máis volvo, insisto, remato, porque excede o contido deste punto a debate e a votación, que é a subvención que se nos negou ao Concello de todo Galicia con máis kilómetros de viais de titularidade municipal en relación co arranxo de estradas e viais en zonas afectadas pola concentración parcelaria. Volvo a traer a colación cifras: 180.000 Cospeito, 240.000 Castro, e xa non falemos da Pastoriza. Polo tanto, se dicímolo todo, unha vez máis, quero recalcalo aquí, e gustaríame que nuns meses esteamos celebrando todos aquí que a Xunta de Galicia, neste caso a Administración Autonómica, beneficia a Vilalba cunha cantidade á altura do que reivindican os veciños e veciñas do noso rural. Bueno, eu creo que cando debatimos sobre calquer tema, tanto nos plenos municipais como en xeral, deberíamos partir dun punto de saber onde estamos. Estamos falando dunha competencia que é da Xunta de Galicia. Cando escoito o voceiro do Partido Popular dicir que o Concello vai tarde, non, mire, o Concello vai porque outros non foron. Aquí quen tiña que ir é a Xunta de Galicia. E se quere vostede falar de ir tarde, podemos falar da estupenda xestión que fixo o Partido Popular das prazas de escolas de educación infantil de 0 a 3 anos neste Concello. E podemos falar tamén pois do comedor da escola do Parvulario, que vostedes comprometeron e non existía nin expediente. Podemos falar de moitas cousas, pero aquí vamos a falar do proxecto do PAI. E creo que chama moito a atención que falen de ir tarde cando no momento en que se produxo o problema de falta de plazas que foi no curso pasado, eu mesma me reunín en distintas ocasións con representantes da Xunta de Galicia por este tema. Remitimos cartas á Consellería de Política Social por este tema e todo eso está documentado e lle lo podo traer. E actuamos coa maior celeridade posible. A Xunta de Galicia primeiro falounos da posibilidade dunha escola de educación infantil móvil. Despois, unha vez consultaron este tema cos seus superiores, pois non puido ser. Despois, emplazáronnos a que iban mirar pois se se podía ampliar de alguna forma as aulas da Galiña Azul, tampouco puido ser. E ao final deriváronnos a esta subvención e iso todo está documentado e o pode pedir se vostede o considera. E o Concello está asumindo unha vez máis unha competencia que non é propia e que é da Xunta de Galicia. E por que o facemos? Para dar unha resposta aos pais e nais ante a inacción, unha vez máis, da administración que é responsable, que é, neste caso, política social da Xunta de Galicia. Eu creo que podemos estar aquí debatindo eternamente e botándonos cousas en cara, pero ao final o que lle interesa aos veciños e veciñas é que se resolva o seu problema. Este proxecto foi informado favorablemente, foi presentado a semana pasada no Concello, informado nun tempo récord por o técnico municipal, ao cal lle agradezo o seu traballo, e foi traído no plazo dunha semana ao pleno. Máis celeridade non se pode pedir. E despois aproveito tamén, xa que estamos no pleno e aquí cada un fala un pouco do que lle apetece, a min persoalmente creo que non se me pode botar en cara falta de eficiencia ou falta de xestión. Desde que son alcaldesa aprobouse o orzamento, aprobouse o contrato máis importante que ten o Concello, que é o Servicio de Axuda no Fogar. Vimos de aprobar no punto anterior, co voto en contra do Partido Popular, o segundo contrato máis importante, que é o de recollida da basura. Vamos a poñer en marcha o antes posible este punto de atención á infancia para dar resposta ás familias e creo que se están facendo as cousas ben e deberían recoñecelo. Así que agradecendo que o Partido Popular dixo que non ia votar en contra, esperemos que vote a favor, pois creo que estar continuamente votando cousas en cara e sobre todo
ao goberno municipal, cando é unha competencia da Xunta de Galicia, pois é cando menos de risa. Partido Popular. Bueno, como ben dice a alcaldesa, vostede pensa que fan os deberes ben, e desde o Partido Popular pensamos que non fan os deberes como deben facer, pero bueno, sería unha discusión anodina, estaríamos discutindo aquí toda a mañá, co cual non chegaríamos a ningún acordo, supoño. O que sí que lle quero dicir ao señor Renda é que eu non dixen que non solicitaran subvencións. Eu dixen que rexeitaran subvencións e perderan subvencións. Rexeitaran, que é distinto rexeitar que non solicitar. Simplemente puntualizar ese tema. E como xa dixen antes, alégrome de que se traiga a este pleno o punto do PAI, porque o Partido Popular vai a votar a favor. Por qué? Porque é unha necesidade, é unha petición que fan os veciños e veciñas de Vilalba. BNG. Xa dixemos que o noso voto iba a ser favorable e non temos nada máis que decir. Ben, pois dado que as posturas están claras, procedemos a votar este punto segundo. A aprobación se procede do proxecto de acondicionamento de local para o punto de atención á infancia. Votos a favor? Por unanimidade. Pasamos, pois, ao punto terceiro, e igual que cos dous puntos anteriores, temos que ratificar a súa inclusión na orde do día. Votos a favor da inclusión? Ben, pois este punto número 3 é a aprobación, se procede da proposta ao Pleno da Corporación relativa á aprobación do texto regulador do prezo público relativo ás piscinas exteriores do exercicio 2024. Como teñen todos os concelleiros e concelleiras pois a súa disposición, pois unha vez máis a determinación deste prezo público pois ven marcado por un informe técnico e tendo en conta pois que é necesario pois fixar un prezo que permita pois financiar o custe deste servizo. A proposta que se trae é a entrada diaria entre 0 e 2 anos será de balde, a entrada diaria para menores entre 3 e 14 anos serán 2,50 euros, a entrada diaria para maiores de 14 anos serán 3,50 euros e haberá un bono para menores de entre 3 e 14 anos de 20 euros e un bono para maiores de 14 anos de 30 euros. E esta é a proposta que se somete á votación dos grupos e pois escoitamos as súas intervencións. Bueno, no punto anterior non me contestaron a pregunta. Díganos se van subir os impostos do lixo. Aclárenos, déixeno claro. Xa no punto en sí, as piscinas. Bueno, pois, por cumprir este capricho socialista, tiveron vostedes os nenos e nenas de Vilalba sen parque acuático durante máis de 5 anos. E non lles importou. Un capricho socialista que custou aos vilalbeses e vilalbesas máis de 1 millón de euros. Decidir... Espera un momento, este punto da orde do día é o prezo público da piscina. Se vostede vai empezar a falar de caprichos socialistas, eu tamén me podo remontar a moitos caprichos do Partido Popular, entre eles ese parque acuático, podo lle dar as cifras do que se investiu nese parque acuático, dos problemas que tiña... Bueno, chamolle a orde, non ten permiso para intervir neste punto. A voceira é a súa compañeira. Insisto, vamos a centrarnos nos puntos. Si queremos falar de outros temas, como o lixo outra vez, pois será noutro momento cando toque. Agora vamos a falar sobre este punto. Non ten vostede a palabra. Vamos a ver, antes no do lixo falou vostede de outras cousas, non pasaba nada, e horas demais non podemos falar. É que isto non se entende, é verdade. Si quere vámonos para a casa porque non sei que facemos aquí. Pois falamos do expediente en sí, vale. Non, nos vamos. Se non podemos falar do que queremos, vamos. Se algo desto non se pode falar do que ven en relación ao punto... Xa empezan co das mocións, que non nos deixan falar. Os turnos de palabra van como van nos plenos, e agora isto, é que se non podemos falar de nada, non sei que pintamos aquí, sinceramente. E tú si que volver a Vilalba de Blanco e Negro. Vamos a ver, estamos nunha sesión plenaria que ten un orde do día establecido. Este punto eleva por título
e o que lle acabo de ler. A aprobación se procede da proposta ao Pleno da Corporación relativa á aprobación do texto regulador do prezo público relativo ás piscinas exteriores do verán no exercicio 2024. Ten vostede a palabra para falar deste punto. Dúas cuestións. Non vemos suficientemente xustificado neste expediente que sexa o prezo público. Que problema teñen? Que coa ordenanza iríamonos máis ou menos ao mes de agosto. Todo por non tramitar as cousas en tempo. E o que están facendo é buscar unha figura que lles convén pola súa rapidez. E por outra parte, no expediente non vemos ningún informe económico. Vemos que este servicio vai ser deficitario, que dá perdas, e o Concello vai asumir ese déficit. Hai que saber como vai afectar, con cargo a que partida imos sufragar ese déficit, como se vai financiar, de onde sale, e que non sabemos con cargo a que porque non hai ningún informe económico no expediente, non hai nada. Encima temos que vir votar isto hoxe, aquí ás 9 da mañá, a correr nun pleno extraordinario, porque anunciaron nos medios de comunicación que van a abrir mañá. Levan dende o ano 2020 para facer unha ordenanza e nin eso. Anda que desde que comenzaron as obras fai 4 anos non tiveron tempo a planificalo. E temos que vir aquí a víspera. Isto é risedún. Sí, nós o que pensamos é que, bueno, entendemos que xa se anunciou públicamente cales iban a ser os prezos, entón, pues, nada que decir, solo tema. Adiante e punto. Ben, como ben se dixo antes, hoxe non se valora o proxecto, non se valora a obra, valorase o prezo público. O voto do Grupo Municipal de Vilalba Berta vai ser favorable. Respecto das cuestións que plantea a voceira do Partido Popular, ten un informe no propio expediente relativo ao tema da ordenanza e donde por parte dos técnicos municipais se di que non é necesaria unha ordenanza e que se pode regular a través dun prezo público. Eu o que creo é que podemos vir aquí a debatir sobre lo divino e lo humano, pero ao final os plenos teñen que ter unha orden e teñen unha orde do día precisamente por algo, e creo que é algo que calquera dos que estamos aquí podemos entender, e non se trata de impedirlle a ninguén que fale, que debata, pero que debata sobre a orde do día, e creo que eso podeo entender vostede. O prezo público que se establece aquí, e se leu o informe que figura no expediente, o que se pretende é que vaia na liña dos prezos públicos que teñen piscinas ao exterior nesta provincia en concellos dun tamaño similar. Creemos que non é un prezo abusivo e que se trata de recuperar parte do que vai a costar este servicio. Outra parte, lóxicamente, vai a asumir o Concello con cargo ás arcas municipais. A partida en concreto, neste momento, non ya podo decir, pero terá vostede tempo suficiente de poder pedir esta información e de facer esta valoración respecto de outras cuestións que dixo antes, creo que non me vou a pronunciar porque xa se debatiu en innumerables ocasións neste pleno, xa sabemos cal é a postura do Partido Popular ao respecto e creo que, neste momento temos unha obra que está rematada e é responsabilidade do equipo de goberno que os veciños e veciñas de Vilalba poidan por fin disfrutar deste complexo. Eu comprometínme a que o 15 de xuño as piscinas estarían en funcionamento e o sábado, día 15 de xuño, as piscinas van a abrir as súas portas. Mais aló deso e máis alá non sei, a opinión do Partido Popular, creo que entón que teríamos que facer? Teríamos que mantelas pechadas? Creo que o que se está facendo é o que entra dentro da lógica normal de funcionamento dun goberno. Hai un proxecto que ven de anos atrás e hai que poñelo en funcionamento. Levan anos botando en cara que era unha obra faraónica que non se poñía a funcionar e agora parece que lles parece mal que se abra. Nada máis. Voulle preguntar que informe, porque hai dous e son contraditorios. Non sei se veo o expediente, porque machaca a min que non miro as cousas, non sei se vostede mirou o expediente. Voulle dicir que
Nós consideramos que non hai por onde collelo. Nós non vamos a ser cómplices e vamos a votar en contra. Como xa dixen antes, a nosa postura vai ser de abstención porque, bueno, xa son públicos e, bueno, non se falou no do tema, polo tanto, damos por a situación. Bueno, o que se fixo público foi a proposta que se iba a traer a este pleno. Lóxicamente, se non conta co voto favorable, pois non se pode aprobar. Dado que as posturas están suficientemente expostas respecto dos informes que fan os técnicos municipais, eu sei que a voceira do Partido Popular ten un criterio técnico sempre superior e mellor fundamentado en dereito, pero neste caso é o secretario da Corporación, que é o asesor xurídico, quen ten que informar o mesmo que os servicios de intervención. Procedemos, pois, a votar este punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Repetimos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda, pois, aprobado este punto co voto de calidade da alcaldía. Non habendo máis asuntos que tratar na orde do día, levántase a sesión. Sí, pero... Claro, pues este es memoria histórica.